Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda desta madrugada de primavera correspóndelle a unha gran dama da palabra. Charo Golmar é unha muller cuya empatía con todo aquelo que implique dar paz, amizade e felicidade a quen o necesita é unha das súas señas de identidade. Por outra banda, o seu dominio da lingua fai que con cada poema Charo nos emocione e nos cautive coa súa palabra. Hoxe, Charo regálanos no número 17 da nosa revista Nós, a xente do redor, un poema no que reflexa claramente o seu sentimento coa traxedia ocurrida en Valencia, que eu terei o pracer de poñer voz. Titúlase Riada. Riada. A tarde cai en Valencia. O ar peitea as ondas do mar e fai bailar as follas no aro dunha peneira. Pespuntan o ceo inocentes bandadas de paxaros. Polas rúas da cidade os homes e as mulleres trasegan confiados. Nubes preñadas de loito avesouran a fraxilidade dos barrancos. Agoirentos nubeiros quebran o silencio, acenden a lustros e desatan a furia das treboadas. Os embates do vento raxan as pretas costuras dos abultados ventres. Un cabalo desbocado e augacento cabalga a galope sobre o pandeiro barrento. A noite esperta, un torrente inesperado arrasa todo ao seu paso e sepulta nun momento vidas, casas e facendas. A feroz acometida deixou estrado un regueiro lamacento de destrucción e morte, de ausencias e lamentos. A enxurrada de barro, parto de sangue brañento, sepultou ilusións, esbarrelou fogares, derrubou pontes, devastou campos e afogou eidos. Non hai berro que hoxe acalme tanta dor e tanto medo. Cegou a morte o sorriso dos grandes e dos pequenos. Amoreados na rúa fican os sonos maltreitos, agonizan enterrados entre paus, lodos e ferros. E chegando á luz do día, un convoi de humanidade cara a Valencia camiña. As mans do pobo están prestas para limpar as feridas, para construír novos lares que abriguen as novas vidas. Unha marea solidaria de mans e brazos ergueitos enxugan bágoas de loito e barren tristuras a eito. Énchente de amor que anega desde o leste hasta o poñente. Aura que calma soidades, flor que en campos yermos medra. En Valencia foxe a noite repleta de escalofríos. En Valencia alborexa un novo día. Cálido manto de esperanza tece o sol e mais a brisa. Grazas, Charo.